Ola, que tal? Moi bo día. Mirade como está esta plantiña de pementos. A verdade é que é unha planta que é ornamental, solo é para adornar, é moi bonita. Ten os pementos en varios colores antes de chegaren a este estado de madurez. Agora son rojos, pero cando nacen son verdes, vanse volvendo amarillos e despois pasan por un tono violeta moi chulo. Voulle quitar as sementes para sementar e para ter plantiñas para este verán, para ter novas plantas. Pero todo o que vou facer con esta planta válevos para calquera tipo de pemento que queirades sementar para ter este ano. Da igual que sexa ornamental, que sexan de comer, tipo como estes, vale tamén para os pementos de padrón ou para os pementos morróns. Este tipo de pemento que tamén é unha guindilla, este é para poñerlle un pouco de picante ás comidas, ou que sexan para adornar. Vale para todos. Así que se queredes mirar como o fago eu, invito vos a pasar. Vindevos. A maioría das persoas tratan a planta dos pementos como se fose unha planta anual. Non é así, porque é unha planta que pode vivir durante moitos anos, sempre e cando no inverno as temperaturas non baixen demasiado ou non collan heladas, porque entón sí que é imposible. Pero, por exemplo, este tipo de plantas que son ornamentales que podemos ter en maceta, se no inverno as coidamos de temperaturas baixas, extremas, a planta dura moitos anos. Esta, por exemplo, que é a planta da guindilla, non sei nin os anos que ten. Leva aquí, pois non sei cantos anos ten. O que hai é que no inverno protegela de que non baixen as temperaturas, por exemplo, da terra de, non sei, pero de 10 grados a non deberían de baixar. E se é así, na próxima primavera, agora hai nas que podar, e na próxima primavera volverán a rebrotar. É unha planta que volve a rebrotar dun ano para outro. E isto é para calquera tipo de pemento, calquera planta de pemento, se no inverno non sufre temperaturas extremas de frío, bueno, e tamén a humedad, porque é unha planta que tampouco soporta moi ben o encharcamento de agua. Se está ben drenada e a temperatura non lle é moi extrema, calquera tipo de planta de pemento é unha planta que ano tras ano pode producir, non é unha planta anual. Iso sí, se os temos vivindo en masetas, haille que cambiar todos os anos a terra. É moi conveniente, porque acaba cos nutrientes que ten na terra. Entonces, agora vamos a dar unha podadura e vamos a aportar un pouquiño de nitrógeno, porque así vai a estimular o crecemento de follas, e un pouquiño máis pa diante, cando empece a vir o caloriño, vamos a botar un pouco de fósforo e máis de calcio para estimular o nacemento e o crecemento de flores, de frutos. O mellor xeito de coller os pementos para aproveitar as sementes para sementar é que maduren na planta. Este pemento vemos que aínda está un pouquiño clariño, como rojo clariño, pero estes dous teñen un rojo pois máis intenso. Entón vamos a apañar estes. Teño exactamente unha foto deles de cando tiñan o seu color violeta. E estas son as plantiñas de pementos que vou a limpar, cambiarlle a terra e guardarlle as sementes para plantar. Estes son os violetas. Hai nos que etiquetar ben porque as semillas por dentro non é que se parezan, é que son todas iguales. As guindillas.
Esta planta, a verdad, que aguantou moi ben o inverno. De feito, fijadevos que aquí hai pimentiños novos. E agora vou a cambiar a terra. Con moito cuidado, afloso un pouquiño. Si a planta que tuvemos aquí non tuvo hongos, enfermedades por hongos, esta terra podémola volver a aproveitar, mezclándoa con outra terra. Pero se a planta tuvo algunha enfermedade de hongos e non lla curamos ben, mellor que esta terra non se use para outras cousas, porque pode quedar esporas do hongo na terra e volver a salir cando lle sea favorable o tempo, o clima, ou sea, cando teña maior temperatura, cun pouquiño de humedad, ese hongo podese volver a reproducir. Entón, esta terra, se a planta estuvo sana, pódese utilizar. Mezclámola con outras cousas, ou con máis terra, ou con humus de lombrís, ou con compost ou así. Se a planta estuvo enferma, non. Cando vamos a preparar a terra para cambiarlle a unha maceta, hai que ter en conta dúas cousas. Unha, cales son as necesidades desa planta. Non é o mismo que sexa unha planta que só é, digamos, como de follas, que unha planta que vai a dar fruto ou floración. E despois hai que ter en conta tamén a época de ano na que estamos, na que lle facemos o cambio da terra, porque tampouco non é o mismo que sexa no inverno que queiramos conseguir que a planta estea máis fuerte, que pase o inverno fuerte, que colla un color bonito nas follas e que se poña fuerte no tallo, que neste caso o que lle fai falta é nitrógeno, sobre todo. Si fose, por exemplo, na primavera, necesita outras cousas, porque se necesita potasio, fósforo, para axudarlle na floración e nos frutos. Bueno, neste caso, teño aquí a terra que lle saquín á planta, que a vou a mezclar con un pouquiño de compost, teño aquí compost, e aquí teño borra de café. Isto é moi bo para aportarlle un pouquiño de nitrógeno. Desfacemos o que son os pasos porque veñen así compactados, entón desfacémoslo un pouco e botámoslle tampouco sin chalarse moito, vale? Para unha maceta ou así, un puñadiño se lle chega. Polvo de pedra, que tamén lle vai a axudar a que a terra non se compacte, que sea como máis aireada e que teña como un bo drenaje, e vou a botar compost, un pouquiño de compost. Isto mezclámoslo ben e podemos volver a rellenar a maceta. O primeiro que fago agora é quitarlle todas as follas que estean malas, os frutos que xa estean pasados ou secos, podala un pouquiño. Poño así aquí na mesuta. E agora xa vou facer o mismo con todas as demais, pero xa o grande, todas a vez. Esta fixen solo unha para enseñarvos como os pasos, pero agora xa fago todas a vez. Chegaríanos isto. É a mesma terra que tiñan as macetas, máis un pouquiño máis do que lle botín. Pero se vas a cambiar a planta de maceta para unha maceta un pouco máis grande, non vai a chegar a terra que temos aquí preparada. Entón, hai que añadirlle unha pouquiña terra máis extra. E a remexer moitísimo, que quede todo super ben mezclado. Agora hai nas que podar, quitarlle follas vellas
e o sea, a ver se encontramos posibles intrusos que lle vayan a estar facendo daño. Sanealas. Sempre hai que poñer especial atención nas follas que teñen buratiños, porque é posible que nelas haxa algún inquilino. Fijadevos o que temos aquí, que non sei nin o bicho que é, pero, bueno, é unha crisálida que non vos dea medo deixar a planta prácticamente pelada e sin follas. O importante é que quede ben saneada, que non lle queden follas con posibles bichos, enfermedades ou así. É mellor quitarlle casi todo. Total, ten tempo a recuperarse, que ainda estamos en xaneiro, e daqui ao verán e a primavera que empece a botar fruto e flor, ten tempo de sobra a recuperar estas follas. Se os pementos están totalmente maduros, podemos os quitar, non pasa nada, porque se os quiten a este máis a esta planta roja, porque xa estaban completamente maduros. Pero se ten así algún verde, ou algún así que vedes que ainda está moi verde, podeslle deixar, non pasa nada. O importante é deixala limpia de inquilinos. Vedes este que vai por aquí? Este pequeno inquilino non teño moi claro que é o que quere facer, pero como preguntar, aínda que lle pregunte non me vai a responder, o mellor é quitalo. Este tipo de plantiñas que eu lle poño así arredor é porque me gusta, son un tipo de suculenta que non lle vai a facer mal, porque enraíxan moi pouquiño e apenas comen da terra, non lle van a facer mal ningún. Entonces a min gustame poñerllas porque quedan bonitas, non por outra cousa. A planta non lle van a facer mal e a min van a facer moito ben á vista, porque quedan moito máis xeitosas. E mirade que aínda despois de darlle un repaso bo e de podalas e quitarlle, pensaba eu, todos os bichos que tiña por aí vivindo, aínda encontrín outro máis. Isto pode pasar moi a menudo. Por iso, aínda que lle deades un bo repaso un día, non quita de que en 3 ou 4 días volvades a insistir. Porque un bicho solo, a mellor a planta non lle fai moito, pero podese reproducir por 1000 e acabar con ela. E agora para sementar os pimentiños temos que coller un cacharro que sexa bastante alto, porque cando sean máis grandes as plantas van a necesitar máis espacio porque van a enraizar bastante. Como estas sementes necesitan temperatura para máis de 15 grados polo menos para poder germinar ben, hai que estar a sacala de dentro para fora, polo menos aquí no sitio onde eu vivo. Entón, que sea fácil de transportar para poder andar con el dun lado para outro e poñelo no sitio máis adecuado, onde estea ao abrigo, onde lle dea un pouquiño a claridade, a luz do sol e que teña calor. E agora o que vou facer é furalo un pouquiño por abaixo. Tamén con un par de furadiños xa lle chega porque non vamos a empapalo de agua. Ben, na parte de abaixo vou a poñelo casi hasta a mitad ca mezcla que fixen antes para as outras plantas. Cando as raíces cheguen a esta altura para seguir para baixo, xa terán os nutrientes que lle fan falta para crecer con forza. E agora na parte de arriba vou a botar compost ou compost mezclado con isto, pero máis cantidad de compost, porque o compost vai a facilitarlle nutrientes que para crecer ben, para poder salir, e a parte, como é unha terra que é moi soltiña, facilitamos e deixamos as sementes que nasan mellor. Como teño 5 clases de pimentos, este cacharro vou a dividir en 2.
E da mitad para aquí poño unha clase, da mitad para ali poño outra. E aí vou a poñer un de cada. Sempre é mellor coller 2 pementos para sementar, por se acaso un non tuvese as sementes, non sei, en condicións ben maduras de todo ou así. Entón sempre é mellor coller 2 da mesma clase. Pimentiño rojo. Ahora vamos co pimentiño amarillo. Vamos con estes. E por último vamos con estes chiquitíns que son guindillas. E agora cubrímolos de terra máis ou menos 1 centímetro. As etiquetas é mellor plastificalas, porque senón, cando vai pasando o tempo, humedésense e desaparecen as letras. Entón, así mellor plastificadas. Non se lle pode botar agua en exceso. Entón, a mellor maneira de regar isto é con un spray, humedecendo ben a terra, pero que non quede empapada, porque senón corremos o riesgo de que as sementes pudran. Tampouco é que lle faga falta moita agua porque, como vou agora a cubrilas, etiquetalas ben e tapalas con un plástico para facerlle como un efecto invernadero, se elas van a facer como un microsistema de humedad, se lle chega esa agua para germinar. En este plantín, 2 tipos de guindillas que tiña aí que se me olvidaran. E agora hai que furalo pouquiño a pouco sin romper o plástico, pero si facerlle uns furadiños para que non sea estanco de todo. E agora só nos queda sacalo para fora para que lle dé o sol, metelo para dentro para que non teña frío de noite, que non lle chova, e andar con eles así de dentro para fora hasta que sexan plantiñas xa grandes. Que un día hai unha rayiña de sol, pois con eles para fora, que despois xa a tarde empeza a facer un pouquiño de frío, con eles para dentro. E sempre a poder ser debaixo dunha ventana, que lle dé a claridade, aínda que non lle dé a luz do sol, porque non vai a haber todos os días, pero que lle dé a claridade. E coidalos moito, que non lle dé o frío. E o que fai o sol é criar esta humedade. Para iso é o plástico, e para iso lle facemos os furados, para que non haga un exceso de humedade. E antes de que marche o sol, van de volta para dentro, para que non lle baixe a temperatura e non lle enfríe a terra. E antes de que marchedes vos, recordade darlle ao like e se ainda non estades suscritas, suscribídevos. Agora vamos a estar así todos os días e máis para adiante fareivos un vídeo para levalos para a horta e explicarvos como os planto. E nada máis, coidádevos, portádevos ben e sede felices.